para trasladar non só a nosa preocupación, sino a nosa indignación co que está a facer a Tesorería General da Seguridade Social, con unha comunicación e un cambio de interpretación non normativa, sino interpretativa da norma, e que o que está facendo é perxudicar gravemente aqueles produtores, gandeiros, agricultores que están dentro do sistema especial de traballadores autónomos da agraria. É dicir, sabedes que a partir do ano 2008 o que era o antigo réxime especial da Seguridade Social agrario se transforma en autónomos. A partir dese momento se foron chegando a un punto de unión todos os regímenes e se convertiron en autónomos. Por lo tanto, existe o que é o SETA, o Sistema Especial de Traballadores Autónomos da Agraria, e o RETA, que é o Régimen Especial de Traballadores Autónomos. Prácticamente as cotizacións son iguais, os dereitos e obligacións prácticamente son iguais, e, por lo tanto, confluyen os dous regímenes de cotización. A realidade é que se produce unha comunicación por parte da Tesorería da Seguridade Social a todos os traballadores que estaban en unha situación de baixa, é dicir, unha situación de incapacidade temporal, de baixa médica, e esa nova interpretación que se dá se produce a partir do 1 de xaneiro do ano 19, fruto dunha modificación legislativa que di que a partir dese momento todos os traballadores que están dentro de autónomos, a partir dos 61 días de baixa, as cotizacións, os boletins de cotización que cargaba directamente a Seguridade Social nas contas dos traballadores autónomos, os iba a pagar ou tiña que pagalos a mutua. As mutuas se enfadan por ese cambio de interpretación do normativo, e o que fan é pedirle a Seguridade Social que sean os traballadores que teñen que asumir ese coste, e o que fai o ano pasado a Tesorería General da Seguridade Social é mandar unha comunicación telemática a todos os traballadores que estuveron en situación de incapacidade temporal entre o 1 de xaneiro do ano 19 e maio do ano 21, reclamándolle as cuotas que a propia Seguridade Social deixou de cobrarles nas súas contas. E o fai con alevosía e notoriedade, no sentido de que lles manda unha comunicación telemática. Moitos desos afectados nin siquiera abriron a comunicación e, por tanto, non se enteraron, e lles din que prácticamente en un mes lles van a cobrar as cuotas non pagadas en tanto en cuanto estuveron en situación de incapacidade temporal, en situación de baixa, o que supuso que en setiembre do ano pasado, do ano 23, é dicir, nós temos en torno a 100 produtores que estaban, a 100 gandeiros, agricultores que estaban en situación de incapacidade temporal, e que se utilizou este sistema para cobrarles as cuotas que a propia Seguridade Social non lle cobrou no seu momento, e lles comunica que o día 29 de septiembre lles van a cobrar na súa conta o que eles entendían que eran impagos dos boletins de cotización. Se produce, por tanto, unha situación difícil para todos aqueles que estuveron en esa situación, e que o día 29 de septiembre lles cargaron cuantías que van, dependendo dos meses que estuvera de baixa, entre os 400 euros e os 6.500 euros. Esta situación a denunciamos no seu momento diante do delegado do goberno, lle pedimos amparo, lle pedimos que a Tesorería General da Seguridade Social dera marcha atrás neste planteamento, porque nos parecía un auténtico atraco, é dicir, entrar nas contas das persoas directamente a cobrarles cuantías importantes que en algún caso nin siquiera tiñan capacidade de facerlle frente. E a realidade é que presentamos, obviamente, un recurso a esa comunicación. Os recursos foron todos desestimados, é dicir, independentemente de que moitos deles se producían duplicidades, errores a hora dos cobros, e que, por lo tanto, se estaban facendo cobros indebidos en moitos casos, a Tesorería General da Seguridade Social non aceptou ningún solo dos recursos que presentamos nos máis de 100 asuntos que levan os servicios jurídicos de unións agrarias. Se cobraron, por lo tanto, absolutamente todas as comunicacións, independentemente de que para algúns foi unha auténtica sorpresa, porque ni siquiera recibiron comunicación. A partir dese momento que fixemos foi unha solicitude para que todos os que estaban en esta situación lles devolveran ese cobro indebido que les fixo a Seguridade Social, e tamén tivemos resposta en negativo, e a pesar de que algúns deles incluso habían fallecido. É dicir, hubo personas que no ano 23 se lles quitou cartos da conta acabando de fallecer, hubo persoas
que se lles cobrou cartos na conta independentemente de que había erros en ese cobro que practicaba a Tesorería General da Seguridade Social. Temos que dicir que só nos aceptaron un recurso pola vía administrativa que foi dunha persona fallecida, dos máis de 100 que presentamos, e o que nos abocaron foi ir ao contencioso administrativo. Por tanto, hai persoas que polas cuantías decidiron non ir, hai persoas, e nós temos en torno a 25 persoas que sí recurriron pola vía do contencioso administrativo. Hai uns meses acaba de salir a primeira resolución do contencioso administrativo, en concreto dun xulgado de Vigo, o número 2 do contencioso administrativo, se non recordo mal, se non María despois me corrises, no sentido de darnos a razón. É dicir, se lle dá razón a aquelas persoas que se lle praticou un cobro indebido e obliga a Tesorería General da Seguridade Social a devolver ese cobro indebido. Por tanto, con ese precedente que temos da situación anterior e que xa denunciamos e que intentamos arreglar pola vía do diálogo coa propia administración, nos salta a sorpresa estes días con unha nova comunicación que se lle traslada a aqueles que non a recibiran ou que non recibiran polos meses completos, e volvemos a reproducir esta situación e se lles di a todas estas persoas que estuveron en situación de baixa, é dicir, de incapacidade temporal, entre xaneiro do 19 e maio do ano 21, que se lles vai a cobrar ahora, o día 30 de maio, o 31 de maio, utilizando o mismo mecanismo que é cobrarles directamente nas contas das persoas os cartos que a Seguridade Social non cobrou no seu momento, porque estaba facendo a interpretación que todos entendíamos que era correcta, que se tiña que facer cargo do pago desas cuotas da Seguridade Social eran as mutuas e nunca os produtores. Pois ben, volven outra vez a utilizar o mesmo sistema, volven a intentar a anunciar que lles van a cobrar, a pesar de que xa hai un precedente judicial, xa non só pola vía da resolución de recursos, sino que hai un precedente judicial, certo que é un tribunal menor, por lo tanto non genera ningún tipo de jurisprudencia, pero certo é que habendo xa resolucións judiciais na vía do que estábamos denunciando xa en setembro do ano pasado, non parece lógico que a propia Tesorería General da Seguridade Social siga utilizando o mesmo sistema. Nos estamos encontrando con produtores os que lles van a cobrar, algúns deles que ni siquiera probablemente abran a comunicación telemática porque non teñen capacidade ou porque non teñen ordenador na súa casa, lles van a cobrar pois entre 400 ou 7.500 euros, como temos algún caso xa nestes momentos dentro dos servicios jurídicos de Unións Agrarias, lles van a cobrar o próximo día 31 de maio esa cantidad na súa conta. Por lo tanto, nos parece un auténtico disparate. Primeiro, porque non nos parecen ni correctas nin as formas nin no fondo. No fondo porque non teñen razón e porque xa a xusticia nos deu a razón é un dos contenciosos administrativos. E a segunda, porque non son formas de facer comunicaciones. Todos sabemos, por desgracia, como funciona no medio rural as comunicaciones telemáticas. As edades nas que se encontran moitas das persoas que viven no medio rural e as dificultades que teñen de acceso a esa comunicación obligatoria que teñen ahora os autónomos para relacionarse ca Seguridade Social. Nos parece un auténtico disparate o que está facendo e o que está sucedendo con este asunto. Por lo tanto, nos parece que a mecánica non é adecuada, é dicir, hai mecánicas de comunicaciones e, sobre todo, cando hai impagos na Seguridade Social e a Seguridade Social considera que hai impagos, hai formas de abonar e de pagar de forma que non se faga toda a xunta, é dicir, porque cobrarles de 1.500 euros a unha persona dunha conta, pois a moitos dos mortales nos suporía deixarnos a cero ou con dificultades de poder afrontar os gastos normales dun mes, e máxime na situación na que nos encontramos, de dificultades, de incrementos de costes de producción, de baixadas de precios e a maiores este tiro de gracia para persoas que estaban en unha situación difícil porque estaban en unha situación de enfermedad e, por lo tanto, necesitaban o apoio do que é unha institución, do que é a administración que ten que facer. E, sobre todo, nos parece unha actuación absolutamente desmesurada, con un afán recaudatorio injustificable por parte da Tesorería General, sendo conscientes do que está sucedendo. Mire, unha entrevista urxente con máximo responsable da Tesorería General da Seguridade Social para que paralice de forma urgente e cautelar este proceso, que non faga os cobros, ver como resuelven, en primeiro lugar, o do ano pasado,
porque incluso nas reclamaciones deste ano que está facendo a Tesorería General da Seguridade Social nos estamos encontrando que están requiriendo, reclamando pago da cuota de diciembre do ano 19 e xaneiro do ano 20 que están prescritas. E sin que teña posibilidade a persona a que lle van a cargar o día 31 esas cuotas da Seguridade Social a recurso porque xa sabemos que o van a inadmitir. Por lo tanto, nos parece indignante todo o que está sucedendo. E, por lo tanto, necesitamos e queremos que se paralice esta situación, queremos que nos reciba o director general da Tesorería General de la Seguridade Social, queremos animar e transmitirle a todas as persoas que se van a encontrar algunhas que están con unha inquietud, con unha inseguridade, porque é o que se está generando con esta forma de actuar por parte da Administración, da Tesorería General da Seguridade Social, trasladarles que se asesoren, que veñan ás oficinas de unións horarias, que a través dos servicios jurídicos de unións horarias vamos a tratar de darle solución, pero sobre todo o que necesitamos é que se paralice esta situación, polo menos hasta que teñamos resoluciones sólidas de que efectivamente temos razón en toda esta cuestión. E como vos decía, sobre todo porque hai que corregir a forma, porque no fondo da cuestión temos toda a razón, e sobre todo porque se genera algo que para nós é fundamental, unha indefensión brutal de todas aquelas persoas que estaban en unha situación de problemas de salud durante ese período. E isto era o que queríamos denunciar, que se en septiembre de 23 dábamos por zanjado un problema e que íbamos a resolver por outra vía para despois aqueles que tiñan cuantías menores e que non quixeron ir pola vía do contencioso administrativo solicitar a devolución de cuotas por ingresos indebidos, porque estamos en plazo todavía, pero non nos parece lógico a actuación agora por parte da Administración que sin ter resolto o primeiro e sendo consciente xa de que hai precedentes e que, por lo tanto, non lles van a dar a razón, que o faga agora con outra tandada de afectados e que novamente poña cantidades desorbitadas para cobrar dunha sola vez e sin ningún dereito a defensa por parte dos produtores deste país.